Esta semana o Concello puxo en marcha unha nova aula da Escola Infantil Municipal, emprazada na sede do antigo CEIP Emilio de Navascués, en Cruceiro de Roo. Aumenta así ata 41 o número de prazas dispoñibles, dando resposta a todas as solicitudes existentes. Tiñamos unha lista da garda bastante abultada, agora entran todos os que estaban na lista da garda e quedan aínda algunha plaza sin cubrir, porque temos 41 plazas e creo que se cubren agora, xa cubrimos 36 en total, porque, a xente xa buscara outras escolas. Antes había un servicio que non era escola infantil, era un punto de atención á infancia, que o servicio que prestaba as familias eran 15 horas de atención á semana. E unha vez que sobrepasabas eses 15 días, esas 15 horas á semana, pois tiñas que buscar outros servicios de conciliación e de solucións familiares, non? Trátase dun servizo do que no Concello se senten moi orgullosos, realizado fundamentalmente con recursos propios, de cara a mellorar a conciliación no municipio. Marcamos como un dos obxectivos no 2019, cando entramos, era algo que levábamos no programa, xa leváramos no programa de 2015, creo recordar, abrir unha escola infantil en Outes, ao final é un servicio que é prioritario para as familias xóvenes que xa hai en Outes e para que as que non están vivindo en Outes, pois tamén é un atractivo, non? Porque ao final é un servicio que casi todo o mundo necesita. Hai moi poucas familias con nenos pequenos que se poidan permitir pois traballar un solo e que o outro coide ou que teñan familiares, a sorte de ter familiares que poidan coidalos. Precisamente dende o Goberno outense insistiron no escaso apoio e financiamento por parte da Xunta polo servizo da escola infantil, xa que a maior carga dos gastos que xera está a ser asumida polo Concello. A escola é de xestión municipal, inda que a Xunta asegura que fornece a educación gratuita a educación infantil gratuita para todos os nenos, non é exactamente así, non? Realmente quen está financiando esta escola é o Concello, porque dos casi 200.000 euros que nos costa, creo que é o ano en salarios, basicamente, a Xunta pon uns 30.000, creo que é.